Gonzalo Navaza, poeta, narrador i traductor en llengua gallega. Va néixer a Lalín, Pontevedra, el 1957. Va estudiar Filologia a Santiago de Compostela. Va ser professor a Ourense, Vigo, Basilea, Suïssa i Bahia, Brasil. En l'actualitat fa classes a la Facultat de Filologia i Traducció de la Universitat de Vigo. Especialista en lexicografia i onomàstica, va dedicar a la toponímia gallega i portuguesa la seva tesi doctoral. És membre del Seminari d'Onomàstica de la Real Acadèmia Gallega. Participà des de molt jove en la vida cultural de Galícia, a la revista infantil Vagalume i en el grup de teatre Antroido. Va ser secretari del PEN Gallec i és membre del Club Palindromista Internacional. Ha traduït al gallec obres de George Perec, Oscar Wilde, Baudelaire, Montaigne i d'altres. Els seus llibres de poemes són Fàbrica íntima, 1991, Premi de la Crítica, A Torre da Derrota, 1992, Erros e Thanatos, 1996, Santos e Defuntos, 1999, Libra, 2000, Premi de la Crítica, Elucidario, 2001, Aire también en materia, 2008, i Fàbules contades, 2020. En tots vosaltres, Gonzalo Navaza. As íntimas cidades só se chega por pasiva. Veñen elas a ti cando non as procuras. Aparecen como revelación fugaz. Asoman a súa burla altiva citando desguello o teu xordo trasero. Non veñen precedidas de sinais. Non piden outro salvoconducto que a uns ollos ben abertos de animal sobresaltado. E non tes de ir moi lonxe para saberes que a viaxe se mide en comparanzas co punto de partida e que só sendo de onde es podes ser noutros sitios. E que ao final únicamente amas unha cidade cando alguén hai nela que tamén te ama a ti e que pronuncia o teu nome estranxeiro como ninguén o pronunciou xamais, tal se fose a palabra secreta que cifra o teu destino. Entendo a poesía como unha forma extrema da linguaxe marcada pola emoción. Sinto que nela se manifesta no seu grau máis intenso a prodixiosa virtude que ten a palabra para instaurar novas dimensións do real, para facernos contemplar o mundo con outra ollada, para persuadirnos, igual co amor, de que non existe o abismo que separa un eu doutro eu, unha soidade doutra soidade. Di unha célebre sentenza divulgada por Jorge Luis Borges que todas as artes aspiran á condición da música, que é pura forma. Son un poeta preocupado pola forma, polas cuestións formais, pola adecuación da expresión aos contidos da mensaxe poética. Hai quen valora na poesía de maneira especial a sinceridade ou a autenticidade e hai quen cre que iso se contradico a preocupación formal. Direilles que, cando un texto nos produce, ou produce no lector, a impresión de sinceridade ou de autenticidade é por unha virtude formal do texto. A célebre dicotomía dos versos de Fernando Pessoa entre o poeta como fingidor e a dor que de veras sente. O poeta non fingidor só ten como recurso expresivo, o silencio. Alguna vez pretendín para a miña poética a máxima que aplicaba Georges Braque para a súa pintura. Gústame a regra que corrixe a emoción. J'aime la règle qui corrige l'émotion. Na noite metafórica, o aveiro da alta lúa que no perfil do espazo se move devagar, fende o silencio un eco dunha distante rúa onde distantes pasos
parecen resoar. Avanzando contigo na verea da idade, semellan ser os ecos do teu propio ruído. Os imposibles pasos da imposibilidade, os pasos doutros homes que puideches ter sido e non fuches de lonxe, o seu son acompaña o teu devalo lento por divergente vía, axexando a soidade cunha presenza extraña de soño só formada e de melancolía. Unha presenza escura que manca o corpo cando destila esa sospeita que chavala o sorriso, que ao cabo dos camiños que fuches rexeitando,